con los bellos tempos Capitol. Vézanos ofrecéndoche os mellores almorzos para comezar o día e os momentos máis doces coa nosa escollida chocolatería e xeadería. Ese lugar tranquilo onde conflúen o trato amable e cercano, inmerso na zona bella de Chantada. Tamén o ambiente que buscas para a primeira copa da noite e agora un novo aire e actuacións en directo. Ven o Café Capitol, polos bellos tempos. A Corporación de Chantada celebrou onte un pleno extraordinario nunha sesión de longa duración e moito debate que iremos desglosando por temas ao longo dos vindeiros días. A duración do pleno, que foi un dos máis longos da miña historia política, tuvemos 3 horas e pico debatindo, pero hai que dicilo con toda sinceridade, dentro de unha educación e un orden extraordinario. Tamén valoran o debate dende por Chantada. O seu voceiro defendeu nesta sesión 5 mocións propias e outras propostas de urxencia. Conseguimos algo importante, que é que os plenos de Chantada xa se parezan a un pleno, ou seja, que se caixa debate, caixa propostas, é que non se pasen os puntos pois como quen pasa unha folla dun libro, non? Entón, nese sentido, estamos contentos, creo que houbo debate, creo que houbo propostas, e incluso en algunhas cousas houbo consensos, e iso pois é manifestamente importante para nós, pois é un motivo de satisfacción e de alegría. Entre os primeiros puntos da orde do día aprobáronse os festivos do 2016, que serán o mártir da Festa da Empanada e o San Lucas, que este ano cae en domingo. Aprobáronse unha serie de expedientes de permutas de camiños. Concretamente, 3 camiños, un en Centulle, outro en Zaquín e outro nas Ribeiras, que se aprobaron por maioría. E despois dos expedientes de crédito, se un para pagar, para que son 3 ou 4 cotas, cotas de o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, que viñamos arrastrando desde fai anos, desde os anos 2009-2010. E a outra é para tamén un tema que se viña susanando con ICOS desde fai anos tamén, que habían quedado, bueno, pues, sin pagarles a aparecer 2 feiras de gando e que chegamos a un acordo para ilas pagando progresivamente pues, 5 ou 6 anos, e esta é a última cuota que queda para pagar. Coas permutas de camiños non todo foi acordo. Concretamente nun caso que era na finca dos cipreses, que o titular é un empresario coñecido aquí en Chantada, pois nese caso concreto pois sí que hai veciños que manifestaron as súas queixas e nos votamos en contra por iso, porque creemos que inda que haxa un informe favorable do arquitecto municipal, se os veciños colindantes non están a favor, debería primar pois buscar unha solución dialogada e non neste caso pois co pleno decida que sí, que se pode facer o camiño, pero que os veciños estén en contra, porque entón chegamos a unha situación que, bueno, crea tensión, se crea problemas, e aparte que non sei hasta que punto se pode considerar, vendo tamén a resolución dos expedientes, os prazos e así, hasta que punto pois todo o mundo pois ten a mellor a mesma, inda que formalmente poda ter, se no fondo todo o mundo ten as posibilidades nese sentido, non? Resolveuse, por outra banda, unha modificación parcial das ordenanzas fiscais da taxa por licenzas e servizos urbanísticos e impostos sobre construccións. Se fai para aqueles negocios que se queiran montar entre plantas ou en chan por debaixo do suelo, non? Esa valoración facíase como se fora unha estrutura de edificio cunha valoración bastante alta. Démonos conta ahora e fais unha modificación parcial, pero a intención, si os servicios económicos ahora nos dicen, antes de que remato o ano, que poidamos facer a modificación da ordenanza completa para rebaixar xa non só isto, sino o ICIO tamén, en vez do 3 pasalo ao 2, isto pasa de 1.2, me parece, ao 0.60, que é automáticamente a mitad, pero vai a ter pouca incidencia, salvo para casos puntuais, non? Pero así o faríamos, como intentaremos tamén tocar a baixa o IBI, insisto, sempre cando teñamos posibilidades de salir do plan de axuste e os servicios económicos nos digan que estamos en condicións de salirnos de aí.